Saudamos no noso magazín o concelleiro responsable de desenvolvemento sostible e medio natural no Concello de Pontevedra, Iván Puentes. Señor Puentes, que tal? Moi bo día. Que tal? Moi bo día. Hoxe imos falar desa remodelación paisaxística e mellora integral dos xardíns da Praza da Ferrería. En que vai consistir, señor Puentes? Bueno, pois en darlle solución a algo que tamén os veciños e veciñas nos levan pedindo desde hai tempo, non? Que melloremos desde o punto de vista estético e desde o punto de vista paisaxístico pois o entorno verde da Praza da Ferrería. E o entorno verde da Praza da Ferrería son basicamente dous espazos: os xardíns de Castro San Pedro, coñecidos popularmente como xardíns de San Francisco, onde está esa gran fonte de pedra central, e os xardíns da Praza da Estrela, pois no entorno do Carabela, da Casa das Caras e do edificio de sindicatos, non? E actuar nesas dúas zonas, como digo, para melloralas paisaxísticamente. Un proxecto que vai supoñer un investimento de uns 35.000 euros, que será contratado xa nas próximas datas, e que, bueno, que creo que nos permitirá, pois, xunto coas palmeiras, poñer en perfecto estado de conservación un dos espazos verdes e dos xardíns máis centrais que ten a cidade. Nesa fonte dos xardíns de Castro San Pedro, que se vai facer, señor Puentes? San Francisco, como si todo o mundo ten na cabeza, ten un elemento, aparte da fonte, non? Pero desde o punto de vista paisaxístico ten un elemento fundamental, que son os camelios que temos ali plantados, que evidentemente se van manter, se van conservar, e aspiramos a que estén en mellores condicións, incluso, como nos piden algúns veciños da zona tamén, a algunha calva que hai neste momento, cubrila con novos camelios e potenciar ese xardín de camelia, pero sobre todo o que imos facer é actuar a nivel do chan e a nivel de flor, non? Se o temos na nosa cabeza, eses xardíns constan de catro pezas verdes separadas por unha cruceta de paseos que conflúen na fonte central, e en cada unha desas 4 pezas verdes o que imos facer é un macizo de flor central con forma ovalada, non? Estudado ademais para que haxa planta de folla perenne, por tanto que estea xardinado todo o ano, que haxa planta de colores vivaces para tamén darlle un punto de vista chamativo a eses xardíns, e sobre todo combinar diferentes especies que florezan en diferentes épocas do ano para garantir que temos flor durante todo o ano neses xardíns. A marxe de que logo se podan plantar algunha planta de tempada, pero que en todo caso as que están ali permanentemente teñan flor todo o ano. Con isto conseguimos dúas cousas: conseguimos que o xardín estea bonito, estea en boas condicións todo o ano, e conseguimos aforrar cartos, porque non temos que andar poñendo e sacando flor de temporada como se fai habitualmente nos xardíns, senón que temos especies permanentes que xa florecen pois ao longo dos 12 meses. É unha zona, bueno, hai xardíns para todo, non? Ten que haber xardíns para pisar, para deitarse e para xogar sobre eles, e xardíns tamén para ver, non? Os franceses saben moito desto, os portugueses saben moitísimo de paisaxismo, de xardinería, e, bueno, pois neste caso, pola propia tipoloxía, por onde están, porque tamén son un pouco sombríos unha boa parte do día, bueno, cumplen as características de ser estes xardíns dos que temos que disfrutar visualmente e dos que temos que disfrutar desde o punto de vista estético, non? Isto ás veces, bueno, parece así máis unha cuestión banal, non? Pero aparte de que poñen a cidade bonita, por resumilo así moi simplemente, non? Pero tamén cando un está nun espacio agradable, cando está nun entorno que lle resulta confortable, pois un tamén se sente mellor, e tamén axuda ás veces a que teñamos máis paz, máis serenidade, e a que, bueno, pois a que tamén desde o punto de vista da saúde un viva en mellores condicións, non? Na Praza da Estrela, señor Puentes, que é o que van facer? Bueno, pois a Praza da Estrela, que tamén é un espacio que ten menos zona verde, ten simplemente pois unha franxa verde de planta e de flor que a rodea en 3 das 4 partes que ten a praza. O que imos facer é tamén facer unha combinación de plantas vivaces, de plantas perennes que estean en boas condicións o resto do ano, e aquí o tratamento que lle imos dar é con flor de tempada, é dicir, con flor que se vai sustituindo ao longo do tempo, unha xardinería pois, bueno, máis clásica, pero cunha característica especial, non? Que imos toda a flor que poñamos ali, imos garantir que sexa unha flor blanca, e que, por tanto, a praza teña durante todo o ano flor, pero cun único color que a cor branca, non? Por que? Bueno, é unha praza desde o punto de vista patrimonial, bueno, moi destacada, tanto pola ubicación como pola propia fonte que ten en superficie, que é a fonte con forma de estrela, que lle dá nome á praza, pero tamén ali hai edificios singulares, como o edificio do Carabela, como a Casa das Caras, ou unha parte do edificio de sindicatos que dá tamén a esta praza.
É unha praza que está destinada fundamentalmente a veladores, a terrazas, e bueno, que con esa flor blanca o que procuramos é darlle un toque de elegancia, un toque de serenidade tamén a ese espacio, e contribuir desde o punto de vista da xardinería a esa estética máis coidada para un entorno, como digo, que está destinado pues, fundamentalmente ao ocio e a restauración. Para que o terraceo sea máis agradable. Bueno, o terraceo é importante que sexa agradable, non? Eu creo que as terrazas sempre controladas, sempre ben medidas e sempre procurando que non interfieran no resto de actividades e de necesidades que teñen os veciños e veciñas na cidade. As terrazas danlle vida a unha cidade, e Pontevedra é evidentemente unha cidade de terrazas. Eu creo que a meirande parte de pontevedres e pontevedresas nos encanta o terraceo, e esa plaza que é especialmente soleada, pois é unha das que son agradables para disfrutar do terraceo. Si o facemos ainda encima rodeados dunha boa xardinería e con ese toque de flor durante todo o ano, pois seguro que será máis agradable. Cando tamén empezarán, señor Puentes, con esta renovación paisaxística? Bueno, pois están os traballos contratados e en principio pois deberían estar en obras pois no entorno duns 15 días aproximadamente. É unha obra relativamente sinxela, pero que, bueno, estéticamente eu creo que vai impactar e vai a mellorar considerablemente ese entorno que vemos a maioría de todos nós cada día. Pois se potenciará a elegancia na Praza da Estrela e tamén na Fonte dos Sardíns de Castro San Pedro. Iván Puentes, responsable de Desenvolvemento Sostible e Medio Natural no Concello de Pontevedra. Grazas por estar connosco un día máis. Grazas, señor Puentes. Gracias a vos. Bo día.